levades Eu? este ano aquí traballando? Primeiro este ano? Bueno, levamos xa máis 15 días. A pulla, despois a mimosa, e agora estamos coa flor. Non sei se virá a hortensia. Este ano, como non hubo hortensia, non se fixo hortensia. Pero bueno, eu creo que este ano que ven algunha. Pero bueno, este ano de sol ven, non? Hai bastante flor. Que me decides? Que tal de flor este ano? Eu pouco tempo, xa, levo todos os anos vivo en San Sebastián. Eu xa son moi antigo. Vengo todos os xa anos. deron a placa hai 2 anos. Se lembro que lle deron a placa, que tal? Moi ben, moi guapa, moi ben. Estou moi guapa co alcalde. Teño ali no salón de maravilla. Entón, se deron a placa, que ano xa leva traballando? Este ano, a ver, da virita. Cantos anos leva? Eu dende a primeira, dende calle Queimaliños, coa Faustina, empecé coa Faustina. Pasei a calle da Debutano, pasei a calle do Medio. E agora vim para aquí, xa levo uns anos aquí. Entón isto xa é vivir. Sí, porque por iso estou rica, porque gaño tanto. Imagínome que pasa. Me dicen esas de aí de arriba, ven para aquí, eu non vou pondo me paguen máis. Hombre, claro. Claro, que cara. Xa dir a traballar non me paguen máis. Hombre, Hombre, claro. E bueno, estou contenta. Eu da espera non podo, pero de irmáns é moita experiencia xa, moitos anos. Con máis e coa boca. Claro. Bueno, hombre, hai que falar tamén, non hai que estar aquí calados, Claro, non? entón, que menos. E bueno, xa estuvemos en multiusos, éramos unha bandilla moi esa, xa morreron moitas. E bueno, vamos morrendo, claro, porque é normal. Eu xa que estou en lista de espera. Cada vez aquí que se precise máis xente para traballar, non? Según, Que quere non. vir, ben. A que ven, pero antes había máis xente do pueblo, non? Antes había máis, agora xa hai menos, pero bueno, vamos tirando. Son moi traballadoras, Facemos o que podemos, non? E vou traballadoras. traendo xente, truyen a esa señora, truyen aquela da esquina, e vou traendo xente que, amigas, que a mí de pali, que pasades ben e tal, e bueno. É que aquí hai que estar seguido, non se pode parar. Nada, non coche fora a merche. Si paras merche, berrache. Está merche. Mira, nunca me dixeron que non traballara tanto, dixeronme que non traballara tanto. Dixeronche que non traballara tanto? Hai un pouco, dixeronme non, máis despacio, dixo eu. Eu non podo ir máis despacio, que vou como todos os anos. Aquí o que se ven é traballar. Creo que é o que está facendo primeiro Maruja, que lle corta o que é a cabeza do clavel. Desgranar asas. A veces sin nada de vir, porque eu supoño que virá algún color, non vai ser todo blanco. Claro. E despois con isto, claro, facer alfombra. As flores, claro. Canto aguanta máis ou menos así a flor? Merche canta 2 días. 2 días. Por iso deixades para o final. Claro. Xa 3 días antes na máis que da festa. Estamos coa pulla, despois pasamos a Sí, 3 limosa, días antes. despois xa últimamente... Depois o miércoles xa van para a carretera a facer e nós a carra xa para lá, non sabes? Pero logo é unha pena velas pisar, non? Vai que pesa o Santísimo, é o cura, joder. Eu non podo pisar a Xeve Dominita e pasas, además coa capa e con todo. Vai haber que adiantarse a Don Benito. Vai haber que adiantarse a él. Hasta todo, japa para xunta nós. Nós con cuidado a pasar para non manchar, e él pasa... ven el rumba. Ven ele todo, además do Santísimo. Él non ven para aquí a traballar. Él non, dixo que xa vendaba 8, ele vendaba viernes, que termina a flor. Hai 2 media jana de rima e fixo. Pois nada, entramos a la recta final, casi queda hoxe mañán. Xa, eu non vivo aquí, son daqui, nascida aquí, vivo en San Sebastián. Pero cando vexo aquí sempre veño as flores. Entón é algo que sempre se leva dentro, isto das Sempre. alfombras. A mí, aunque non teña dinero para comer, que rondela que non me falte, meu fillo. Aunque sea 8 días ao ano, xa teño que vir. Claro, imagíname que estar alá, bótase de menos isto. De verdad que eu todos os anos veño. Levo en San Sebastián, sei que 70 anos, pero todos os anos veño, todos. É unha pregunta, cando foron as primeiras alfombras de todo? Ai, non sei. As formas non che dixen, eu Vou che dicir empecé as de Queimaliños. Esas foron as primeiras? Mira. Eu creo que sí. Cando? Más ou menos, non? Cando nasceu meu fillo con 54 anos, nasceu aquí xunta a iglesia, facíamos por aí, por a costa. E ten un rapaz 54 anos, íamos ás flores por as fincas e así. Pois eu marchei, uns anos non vin que eran uns pequenos. Habrá 40 anos que a fa. Ai, eu máis. Bueno, máis que depois deixei. Porque non son de Redondela, tampouco son de Chapartiño. Das aldeas, pero xa leva aquí moitos anos. Déxame falar a mí. Falar a él. Para meterme con ela, non sei. Agora traemos a flor, pero antiguamente había que ir a buscalas. Si, hai 50 anos, 54 anos, íamos a ir a Jerelo. Deixan o neno a miña nai a ir a Jerelo a buscalas. E facíamos aquí por esta costa da iglesia. Tamén eran mal feitas e non eran como agora. Eran...
nada. Bueno, pero tamén os Era tempos facíanse, eran distintos. facíanse. Ya sabes que as espadanas a xuntaban por o fútbol para cortar así trozos. Sí. Era moito máis costoso, imagino, antigamente. Orientamiento sí que non se fazía gesto ningún.